Que tal, señoras e señores? Son as 7:10 da tarde e aquí estamos no medio do público da Voltas co Prato porque xusto 15 segundos antes de empezar o programa teño unha señora aquí á esquerda que me dixo que onte que? No, eu dixenche que o outro día estuvera con teu irmão. Outro día estuedes con meu irmão? Sí. E que tal o levades? Leveino genial. Sí, Sí, portouse eu ben. non conocía. Portouse ben? Sí. Bueno, é que me estaba agobiando. Bueno, estamos no medio do público da Voltas co Prato porque a nós encanta... Que queres dicir algo? No. Si queres dicir algo, dicir. No, no. Vale. Un chaval maravilloso. Moi ben, non? Sí. É traballador? Bueno, non sabes, estaba con Víctor, na casa de Víctor. Bueno, estaba traballando. Claro, na casa de Víctor. Increíble, increíble, traballando máis que a min como é normal. Que lle quero dicir á xente que moitas grazas por estar aquí, vale, pasando a tarde con nós. E sempre dicimos unha cousa, que nos sigades nas redes sociais como toda esta xente que está aquí no medio do público, pero se as receitas son cousa vosa que estades na casa, nós temos que chamar... Veña, adiante os cociñeiros! Que gusto, Que gusto. Que gusto? A vez que mellor nos chamaron desde todo o programa. Sí, señor. Claro, foi Moitas eu, gracias. Xa. No? Eu nunca te chamo ben, non? No, te chama regular. Como estás? Moi ben. Ben? Moi ben. Don Xulio Mato está connosco, está tamén Merchi Rodal, que faz Merchi? Trampa. A min chamaronme para cociñar. Dixéronme, apura que hoxe non hai tempo. Vale. Estás xa empezando a cociñar porque Sí. imos mal de tempo. A mí sí, eso... É porque ten que te chiven É polo cousas cambio de aquí. hora. É polo cambio de hora. Estamos co cambio de hora. Señores, imos cociñar porque hoxe é Benres de sobremesa, a ver que nos trae Mercedes de Pontedeume. Ola, chamame Mercedes e veño de Andrade, en Pontedeume. A mí me gusta moito tanto as natillas como o flan. Agora mesmo temos moitos ovos das nosas galiñas e me gustaría que me dixerades como podía emplealos tanto en flan como en natillas. Espero as vosas receitas. Un saúdo pos meus 5 netos, unha má. Vámonos! 5, Non hai música. Vale igual. Aí sí. Bueno, Estamos a Benres, natillas ou flan. Eu aquí teño un problema, Xulio. Teño un problema enorme, Merchi. Solo un? no, é raro que teñas un No, problema. teño un problema porque a min, históricamente, na miña historia vital, sempre que é moi fun- corta, moi corta, como a ti. Como a mí. Sempre fui moi fan do flan, porque miña avó sempre me fai flan, miña avó de Lugo, son moi fan do flan, pero últimamente tamén me gusta moito a natilla. Entón, claro, se tuvera que escoller flan ou natilla, agora mesmo estaría nun brete. Sempre a abuela, sempre Sí, a abuela. sempre a abuela, por flan. Que vas facer, Merchi? Flan? Moi ben. A ver, ves? Como a abuela. Ves, sempre a Moi abuela. ben, moi ben. Sempre a abuela. Ves, xo dicía outro día, vai dar unha moi boa avó, Vou facer un flan imposible. Ou chocoflan. A unha cousa diferente. Estás liado. Vou facer, realmente son un flan e un biscoito. Vou facer un biscoito con chocolate, vou facer un flan con ovos e varias leites e vou poñelo xunto no mesmo molde. No forno invertiránse as capas e vai a pasar algo imposible. Que animalada, Vamos a obter un flan exquisito, espectacular. Chocoflan de Merchi Rodal ou flan imposible, dixo. A ver, Xulio Mato, porque entendo que ti vas ás natillas. Natillas posibles, cañotas. Natillas posibles. Mira, natillas tradicionais de todavía eu teño aquí estes ingredientes. Mira, teño os ovos, o leite e a maicena, Ajá. que é a base da natilla. Vale. Pero aparte teño leite condensada, leite de coco, piña que vou a caramelar e flamexar, azúcar moreno, auga, canela, teño de todo. Vas facer unha maravilla. Vou facer un, non sei, a ver, sabe? Está moi ben, porque Unhas natillas, natillas. así aproveitamos De coco. a piña que che ven no Nadal, nas Claro. festas, que ninguén a quere. E por eso lle arrimamos o coco. Moi ben, porque a piña e Isto é coco... primavera-verano. Moi ben. Primavera, moi ben. verano. Nadal ou verano? Volta cando con queiras. Nadal, que estamos casi en Sí, junio. que sí, cando queiras, cando queiras. Bueno. Señoras, señores, cociñamos, facemos sobremesas no Voltas co Prato, marchamos con Merchi Rodal. Veña, vamos alá. Ai, Todo flan comeza cun caramelo. Vístela como estaba? Todo flan. Comeza cun caramelo. Por eso empezar chantes. Claro, porque para facer o caramelo fai falta un tempiño. Vale. Temos aquí azúcar e un pouquiño de auga. Como sempre, non? Podese facer sin auga, sí, pero non sei por que a min gusta botarlle un pouquiño de auga, que queres? Pero é tara túa. Sí, sí, Vale. sí. Cada un ten a súa. Cada un é, sí, sí, é así. Por outro lado, estou derretendo chocolate, porque o biscoito que imos facer de chocolate leva chocolate derretido. Estáme interesando moito este flan, Estáme interesando moito este flan. Moi ben. Vamos por aquí, se queres, empezamos Vale. a facer a parte... Está moi guai porque aquí xa temos sobre todos os ingredientes. Fixádemos, que evolución, no Voltas co Prato.
Agora temos unha mesa que dá voltas. Mira, para mostrar os ingredientes. E mira que bonito, pódelo pasar máis rápido ou pódelo pasar máis lento. Entón vai comentando a xente. Mira, que tes por aquí, Merchi? Mira, Teño manteiga, ovos, azúcar, fariña. Fariña, Esa cacao, bueno. Esa é para a capa de biscoito. E agora aquí estou facendo a capa de flan, Moi ben. que leva 5 ovos. Moitos ovos, Os flans sempre levan moitos ovos. Non dicía Mercedes que quería algunha receita para aproveitar todos eses ovos? É que eu creo que debe ter jaliñas, dá má idea. Dalle que Con preguntar. con ovos das jaliñas de casa sempre moito mellor. Eso está moi boa. Bueno, a xente da casa que nos chame, 664-483-419, é o teléfono de Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Queredes falar con nós, queredes comentar a nosa mesa xiratoria, queredes falar do flan, queredes falar das natillas, chamádenos ao Voltas co Prato e recordade que repartimos cartos, como sempre, 50 euros dunha vez e 50 doutra no Voltas co Prato da televisión das sobremesas. Porque os venres, como ven a deusa das tortas, temos sobremesas. É así. Non te presentei como é debido. Buah, sí que me presentache como Bueno, debido. pero... Sí. Pero está todo ben, ou queres que te presente? Faiche Non sei, ilusión, veña, vai. faiche ilusión, Señoras, señores, hoxe temos connosco a grandísima sorte de ter, entre todos estes seres humanos, a deusa das tortas. A ver, se aplaudides, aplaudide ben. Se lle aplaudides a Merche, aplaudidelle ben. Aí está. Pois a deusa. Un chisquiño de vainilla e temos rematada xa a parte, a capa de flan. Ole. Listo. Eso é o que vai ir abaixo de todo, en teoría. Isto é Ou o que non? vai a ir por riba de todo. Por riba? Despois, no forno, vai a meterse entre o caramelo e o biscoito. Cousas raras que pasan nos fornos. Polo forno Polo forno. ou polo efecto da densidade? Vas indo ben. Deixamos a Merchi. Imos con Xulio Mato a ver se ele tamén ten algo imposible que facer. Por exemplo, No, se dixen que eran natillas posibles. arreglar o mal xenio que ten. É un mal xenio. Sí, sí. Pero eu son un cascabel, verdad? Son un cascabel, Eu di. son un cascabel. Un cascabel. Pois sí, mira, aquí teño un extracto de leite de coco. que Extracto de leite. Extracto de leite de coco que ven nunha lata como unha pasta. Sí, sei. Entón, pesa 400 gramos. Fas o curry tamén con el. Escoítame. Sí. Entón eu boto outros 400 de agua para conseguir esta textura de leite. Para que sexa máis líquido. Para que se teña textura de leite. Como é o leite? Líquido. Ves? Mira que ben. cascabel. Bueno, mira, e por aquí, por este outro lado, teño xa os ovos, o leite e a maicena, vale? 3 ovos, 100 mililitros de leite e unha culler de maicena. Vale. E agora, como vamos a endulzar esta fantasía? Botándolle 12 de leite. Leite condensado. Ah, leite condensado. Leite condensado, 150 gramos, vale? Leite condensado. Estas son as natillas de Don Xulio Mato, que son as natillas un pouco especiais porque van levar tamén ananás, piña e coco. Ananás, sí, señor. Moi ben. Non? Eso, Entón, agora que facemos? Temos que levar isto a ebullición. Ebullición é ferver. Na linguaxe da xente normal é ferver. Punto de ebullición. Non é así? Como unha crema pasteleira, como todas as cremas Sí, que usamos. Neste caso non imos aromatizar. Por qué? Por qué? Porque o coco xa lle aporta todo o aroma. Aromatiza Claro, moito. mira como ula coco. Sí, sí. Bueno, vamos chamar a convidada, veña. Vamos recibir cun fortísimo aplauso, por favor, a unha das fans do programa, xa estivo aquí moitas veces. Que pase, por favor, Mercedes de Pontedera, un aplauso para ela. Vale, Mercedes, que tal? Arrímate aquí adiante. Arrimo. Agora xa facía tempo que non viñes, verdad? Sí, xa facía tempo. Xa facía tempo. E creo que xa pasou un tempo prudencial como para que destapemos o que Bueno. pasou a última vez que viñeres. non sei se queres abrir ese queixón. Eu creo que sí. Eu creo que estaría ben. É un verdad. ves? Hombre, A mí tamén me apetece, Hai As que cousas contar. vou así para cando vai alguna Sobre semana. todo por poner en valor o saber O estar. ben que fixo. Va, Julio, queres confesar ti? Sí, vou confesar eu. Veña. Bueno, pois a última vez que veu Mercedes, coincidiu tamén que facíamos unha sobremesa. E alguén, que non vamos dicir o nombre porque non é necesario, No. equivocouse e botou sal no sitio do azucre. Cando Mercedes probou, dixo... Isto ten sal, non azucre. E eu dixen, non me fastidies. Efectivamente, No. equivoquei meu. Estaba máis E algo Mercedes cocido, mantivo o tipo e non dixo nin mu hasta acabar o programa. O mérito de Mercedes foi que despois eu vin o programa repetido, o mérito é que mete na boca e... Pero
dixe que estaba máis bo de Mercedes, Mercedes. hoxe natillas ben. doces para ti. Moi Moi ben, moi ben. ben. Cuidado co sal, Pois mira, No. Hoxe... O sal saqueino do plató. Se dixen que comprobara ben que esas natillas van levar De feito, azúcar. boto leite condensado para non equivocarme. Moi ben, Que non hai así me salgada. gusta. Así me Contalle, gusta. contalle logo como vai Bueno, ser. pues mira, vouche facer unhas natillas de leite de coco, que xa as teño aquí, vale? Ovo, leite de coco, leite de vaca tamén normal, leite condensado e un poquinho de maicena. E teño aquí esta piña que ahora vou rebozar por azúcar moreno e vámola a caramelizar con esta noz de manteiga. Noz, me má, chaval. Noz, Unha mazá. é só unha mazá. É unha mazá de manteiga. Eso Mira, é. mira, paio. Mira, xa empezan a fumear, entón logo, tan pronto fervan, xa retiramos. Vale. Xa os vamos botar nos recipientes que puxen aí para todos os gustos. Sí. Non é que non tivera 4 iguais, é que dixe, non, vamos poñer variedade. Vale facer diferente. Diferente, claro. Verdad? Moi ben, pois é así. Don Xulio Mato vai facer as súas natillas que van levar tamén coco, piña ou ananás. Imos con Merche Rodal porque vai facer un flan imposible. Arrímate ela, porfis. Un Hola, flan Mercedes. imposible, dixo Hola. Merche. Vou facer flan. Sí. Estou facendo caramelo, que xa prácticamente xa así está. Isto non ferve nada, Merche? Non ten que ferver, Ah, o sea, estou non se derretendo. derrete. Sí que está, Vale, está vale. derretido, mira. Mantén a forma, pero mira como está. Claro. Estaba derretido. Eso nunca, escoita. Eu, por eso, que ignorante son da vida. Por fin. De verdad. O sea, acabo de quedar flipado con eso das onzas de chocolate. Pero cada día se aprende unha cousa nova, verdad? Moi ben. Caramelo, chocolate, flan. E despois un biscoito. Estou batendo aquí un poquinho de manteiga con azúcar, botelle ovos un a un e seguín batendo. Agora só me queda engadirlle a fariña, o cacao e un poquinho de lévedo. E teño o biscoito feito. Pero vou aproveitar antes de que o caramelo se poña demasiado oscuro para botalo Vale, no vámonos molde. ver, Xa despois Vamos a ver como lle queda, a ver. Vale, con cuidadiño, porque isto está moi quente e os moldes ao final collen a calor, eh? Temperatura. É bastante caramelo, porque este flan ten así un montón de caramelo. A ver se Bueno, é cogemos, bastante caramelo, pero tampouco é tantísimo, pero hai que ter cuidado que xa empeza a queimar por arriba. Como? Queima? Se o deixas... O calor dispersa, entón eu nota a calor xa por aquí no, arriba. porque te queimas ti. Pensei Claro, que sí, decías sí, que o sí. caramelo se queimaba, eu, pero como? No. Bueno, un pouco ainda sigue mantendo a temperatura, Sí, verdad? acaba de Hai no que escurecer. sacar, sí. Sí, e agora esa Esto bueno. tisola si lle poñemos un poquinho, mira, bótalle un poquinho de auga para que despois non sexa tan Pero isto está, complicado limpala. está encendido, Merchi? Apaga todo xa e bótalle Vale. un pouco de auga para que se disolva ese caramelo e despois esa máis sinxelo limpar. Mira, o caramelo aquí xa se está Aí está. solidificando. Sabes unha cousa, os flans sempre se teñen que facer dun día para outro. Senón ese caramelo queda aí pegado no molde e non aproveitas. Desmoldas o flan e está todo o caramelo aí no molde. Estabilizado. Deixas dun día para outro e o caramelo vaise despegando. Se o deixas 2 ou 3 días, tes todo ese caramelo, volvese líquido e o flan está moi rico. Ole, pois esta é a idea de Merchi Rodal, O bizcoito, onde vai o flan? Eso despois, en canto teña... Despois vas te enterar chámote. da trampa que ten do misterio de Merchi Non Rodal. será o que dá a volta. Sí, eso é. Mercedes, temos que preguntar cal das dúas levarías ti pa Pontedeume. Bueno, en principio vou dicir a de Merche por si se botou sal. Bueno, por si lle botou Por si sal. botou sal. Por si lle botou Pero sal. bueno, despois ao mellor hoxe portase ben, entonces pues, está aí máis... Está moi concienciado, Claro, pues- Leva todo o día, cando se enterou de que viñes ti, leva todo o día dicindo, por favor... Azúcar. Sí. Vouche pedir que vayas a zona de Vale. sufrido, despois chamamos, vale? Vale, gracias. Un aplauso para Mercedes, que está con nos con a volta ao Campeonato de Televisión de Galicia, vende Pontedeume. Bueno, señoras, señores, hoxe batallamos como nunca se fixo antes en televisión. Flan contra natillas. É posible escoller? Nós non o temos tan claro. O interesante destas larpiradas é que recollen sabedoría e sabor con moi poucos ingredientes. Leite, ovo, azúcar e fariña, e con iso na casa a inventar. Polo visto, o flan xa se facía no tempo dos romanos, pero a versión con caramelo é algo máis recente. As natillas, por outra parte, sei que son cousas das monxas, que nos conventos comezaron a experimentar e así crearon algunhas das cremas que máis nos gustan. Pasteleira, catalá, inglesa e, por suposto, as natillas, que en galego reciben o fermoso nome, atención, de crema de ovo. Como vedes, o que hoxe ofrecemos non ten igual, pero a nosa pregunta é: alguén pode ganar? Apostade na casa ou no noso Instagram. Nós temos as nosas dúbidas. Bueno, dependendo do sal que teña Xulio na man, xa sabedes. Vamos con Xulio Mato, veña. A ver se vai ben ou non vai ben este hombre. Don Julius. Vou ben, porque mira, Bueno. teño aquí xa estas natillas. Estas xa están rematadas, Avanzaste un montón, eu Avancei perdime- un montón. Mira, espera, perdime algo vou aquí, facer un Xulio. oco aquí. Mira, Perdime vou algo. enseñar. Teño... Gracias, cañotas. Nada, ó. Teño as que acabamos de facer, que están aí. Sí. Vale, retiramos volumen. E as novas, mira. Ah, vale, porque entón, estas están ahora temos aquí arrefriadas. unha película sobre a cual imos poñer a piña caramelada.
Vale. Vale, mira, piña caramelada. Piña se queina ben, vale? E ahora teño que rebozala por Sí. azúcar moreno. Pero ten que estar moi quente. Ten que estar quente, Vale. ten que estar quente porque isto ten que caramelar. Vale, vale, vale. Entón vamos a ir botando aí. Hola. Vai estar moi guai, Vai estar moi guai. Eu- E despois, cando retiremos a piña, o que vamos a facer é, con todo ese azúcar e esa manteiga, vamos a botar un chorrete de ron e vamos a flamexar e vamos decorar a nosa natilla. E sallle sorriso, pillabán, porque sabe que a receita é boa, Home, claro que é boa. Sabe que a receita é boa. A Xulio... Todas as receitas que facemos aquí son boas. Sí, pero eh? Xulio, ti cando ves que che sale unha sobremesa ben, estás máis contento do habitual. Por qué? Porque non Se me eres... sale, só- se non me eres- salen, se me non sale eres sempre ben, cañotas. Non eres cociñeiro de sobremesas. Sáleme sempre ben as Vale. sobremesas. Hai días que arrisco demasiado. Ves? Iso é certo. Isto ten unha pinta maravillosa, Ten unha pinta O superboa. aspecto da piña e da mestura esa co coco vai ser brutal, Buah. Xulio? Claro, é que isto é tropical, Sí, sí. tropical. Tropical do Nadal. Sustituimos a galleta de toda a vida de... Sí, sí. De volta con Nadal, Sí, A galleta de toda a vida. De María, sí. De María de toda a vida por piña caramelada. Moi ben. Que máis se pode pedir? Pois vamos comer churradal, veña, a ver como vai ela co seu flan. Queremos flan, sí. Queremos Iso é que di todo o mundo, flan. queremos flan. Sí, sí, sí. Mira, está aí o caramelo, xa cristalizou. Ole. Botamos agora o biscoito. Isto é chocoflan, Isto é chocoflan. Para a xente da casa, este é o flan que vai virar. É o flan que vai dar unha volta. É o flan tramposo. Sei que vai subir o biscoito para arriba, non? Sí, eso din. A ver. Todo a ver si así. Pero eso podémoslo ver. Vamos a ver, vamos a intentalo. A ver, vale. Mira. A ver. Voime botando. Axúdame aquí. Vale, eu tenho Vamos. que botar deste. Sí, espera. Ao mellor tes un tachán, Se o faz ben. Veña, bota sobre a culler. Ai, Dios, estou nervioso, Sobre a culler. Vale, aí estou, aí estou. Queres que me mova? Podes ir máis rápido. E ti crees que isto vai dar a volta? Vamos ver. O sea, que E se non dá volta, que facemos? O biscoito vai ir para arriba e o flan vai ir para baixo. Isto non creo Debería. ninguén, Pero bueno, din que é no forno. Que va, isto si é pola densidade, Merche Rodal. Ah, ti estudiache? Claro, un pouco sí. Un pouco sí. Pero ahora, solo ver... O sea, vais a ver como sube para arriba, en serio. Vámoslo ver. Deberíamos verlo. Deberíamos velo. Atención con esto, Podemos ver un Ese flan non dar a ve? volta en directo, Aí vai todo. E se non o vemos agora, miramos cando desmoldemos. Cando saquemos. Imos Adiós. ao forno. Oh, Debe non ser o no vemos. forno, debe ser no forno. Ti miras que es ese aquí? No, pues debe ser no forno. Vaya Imos trampa. alá. Veña, vale, vamos Hora a... e 20 ten que estar o Hora e baño de 20. María a 175 graus. Hora e 20. Baño de María a 75 graus. 75 grados. Tranquila. ¿Dónde estás, corazón? Tranquila. Aquí. Aí abaixo está mal escrito, para os que estades na casa. Non son 20 minutos, é hora e 20. Hora e 20. Hora e 20. 20 minutos non tedes o flan feito, Eso, hora e 20, vale? Baño de María. Vamos con Xulio Mato, quero ver despois como se sai ao revés. Veña, Xulio Mato. Pois mira, xa estou sacando, Oh, a ver. Mira que pinta ten esta piña, Buah. A carameladiña. E ahora colocamos así. Veña, repíteme un pouco que levaba todo, que levaba a natilla. Mira, a natilla con leite de coco. Correcto. Leite de coco, ovo, un pouco de maicena e leite condensado. Ole. Vale, entón ahora estas vamos a retirar de aquí. E ahora temos piña, azúcar moreno, manteiga e vamos a dar a alegría da tarde que é o toque de ron. Pois, señoras e señores, antes de que prenda lume no plató don Xulio Mato, imos coa pregunta de concurso. De que son ou que froita máis ben levan as natillas de don Xulio Mato? Piña ou coco. Bueno, levan as claro. dúas. Claro, É certo. claro. E ahora que? Pero, sí, claro. Que ten dúas razón. froitas levan as natillas Bueno, de Xulio a Mato? que xente queira. Piña ou Eu diría ananás as dúas. ou coco, Eu o que diría as queirades. 664-4834-19, chamade 50 euros en xogo e atención, porque Xulio Mato vai prender lume no plató. Baixamos las luces, baixamos las luces. A Don ver Xulio a ver Mato, se colle, arranca. Me cago na... Colleo, E ahora con esto vamos a conseguir unha reducción co que vamos a botar aí un hiliño Escoita, por riba. pero está ardendo moitísimo, Claro, Mima! Pois é, un chupito de ron, que non lle botei todo, Mima, chaval. Vale. Tren. Sapos e bruxas. Mira, como liga, Ardeu ves? moitísimo. Mira, Eso, para que vas a facer? natillas con N mayúscula. Pero que vas a facer con iso? Xa vas a ver ahora. Dice, xa te expliquei, pero como non me atendes... Mira, Unha salsilla. ahora isto, está pronto de evaporar o alcohol.
vale? Estou impresionado. Que recordamos que nunca evapora de todo, entón, os cativos é mellor non facer isto, botamos un poquinho de zume de laranxa, desglasamos todo igual. Pero non arde. Pero, home, non. É bonito. Pero tamén non é ben, neno, se lume. Bueno, así con É menos de alcohol. Mira, entón agora temos este juguiño de aquí, o que vamos a facer é botar un chisquiño, aí temos o toquiño de ron, a manteiga, o azúcar moreno e o sabor da piña. A pesar de que fixo 1 litro de salsa para botarlle 4 pinjas, vamos dar un aplauso a don Xulio Mato que merece. Esta salsa, ahora metémola nun boteciño, consérvasenos na nevera hasta a próxima vez que fagamos natillas ou a próxima vez que fagamos o que queiramos. Pero a próxima vez canto tempo é? Isto é, se te gustan a ti tanto, fago chas cando queiras. Vale. Podo sacar o pastel do forno xa? Bueno, espérate. Espérate. Imos a Arzúa. Nacho, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Como estás? Estou aquí no sofá todo vendo. En donde estás, ó? Aquí na casa, en Santiago. Na casa de Santiago, vale. Sí. Pensei que estabas en Arzúa. No, eu vivo aquí. Vale. Bueno, pois veña, por 50 euriños vou a ver se os levas para Santiago ou para Arzúa, para onde queira ele. Bueno, Para Santiago. Pois para Santiago, veña. Dime calquera das dúas froitas que utiliza Xulio Mato nas súas natillas. Son natillas de coco con leite caramelada. Vale ben. Perfecto. Vale ben. Vale ben. Moi ben. Pois, oiches, estos son as natillas, vou ir velo flan, vale? Vou tamén, Moi ben. Veña, un bico, gracias por chamar, parabéns pelos 50 euros. Gracias. Chao. Gracias, Fran. E viva Arzúa. Viva Arzúa. Chao. A ver. Atención. Este é o momento, Sacou ao revés. Non é broma. Está do revés. Tachán. Isto merece un tachán. Mira, está do revés. Cando metemos no forno estaba o flan por riba, Pero ahora a ver, está o biscoito por riba. Vamos a contar á xente que isto pasa de verdad. quero Sí, dicir. non foi truco ningún. Non é isto truco pasa. ningún, pasa de verdad, É o momento máis chulo do flan. E era o momento máis chulo por se vai desmoldar, non? Claro, é cando... Atención, jarabamos isto, compañeros, por favor, Aí vai o tachán maior. O tachán maior de Merchi Rodal. Aí vai. Fracaso ou éxito? No, éxito, Fracaso ou éxito? Vai ben, Merchi. Vai ben Merchi Rodal. Muy Ole! Aí, Moi bonito, Moi ben. Mira, a maxia, A maxia da Ostras. densidade. A densidade, e ahora como todo flan, cun poquinho de nata. Ole. Guau, Merchi. Aí, non? Eu a verdade é que estaba moi convencido das natillas de Xulio Mato, pero... Pero que? Como a ver, pero que? Este flan... Ese flan é un flan con nata, tampouco é... Bueno, Que non, que xa verás. o sea, o biscoito ten un aspecto chulísimo. Buah, ten unha pintaza todo. Verdad? Ahora cortamos aí un cachiño para Vámonos Mercedes. probar, Home, claro. cando remate o programa. Sí. Sí. Vámonos probar, cando remate o programa. Sí, non? Vamos chamar a convidada de hoxe, veña, que se levante, que veña connosco, Mercedes de Pontedeume. Un aplauso para ela, ven. Ven por aquí, Mercedes. Hola, Mercedes. Hola. Isto... Eu non sei. Que queres que che digo? Que ten moi boa pinta. Sí. Está moi boa pinta. Quedou bonito. Quedou moi Ahora hai que probar a ver se está Ahora hai que probalo, así que Merchi, corta cando Sí. queiras. Eu a Mercedes voulle pedir que veña conmigo, que vaya para ali para a esquina, por favor. Mira que boa densidade ten, É como... Sí. E como non o dixen antes, hai no que dicir neste momento. Eu non pedín un aplauso para Merchi Rodal, só pedín para Xulio Mato, así que, por favor, xente que está no público, sei que ven xente de Andrade, que lle aplauda Grazas. a Merchi Rodal. Aí está. E mentras Merchi corta, nos deixa todos aquí cos dentes longos, porque ten un aspecto increíble. Vou coa pregunta de concurso. Xente que está na casa, atención, 50 euros, non fai falta que sexades de Arzúa para chamar, Con que decora Merchi o seu chocoflán? Con nata montada. Con que decora Merchi o seu chocoflán? Con nata montada. Está de la vendo aí. A nata de Merchi Rodal, aí, en riba do flan. Así que chamade ao 664-483419. Sí. Temos 50 euriños para repartir para calcara persoa que nos chame. Mercedes, cando queires, Xa iba. ti xa está dando, non? Claro, como é da casa, Claro. Casi, Que casi. como é da teña casa, azúcar, que teña casi, azúcar. casi. Que teña azúcar, por Que teña favor. azúcar. Sí, sí, que teña azúcar, por favor. Ten azúcar. Ten azúcar. Ten azúcar. Pois aí está, Mercedes de Pontedeume probando o Está flan moi bon, de Xulio Mato, as natillas, perdón, de Xulio Mato, e agora o flan de Merchi Rodal. Que? Que tal? A ver, Bueno, quero que me fagas unha valoración sin decir quen gana. Quero que me fagas unha valoración, por exemplo, notas o coco ou a piña, si, non entendo que sí, Sí. sí. O que non están moi frías.
Bueno, claro, é o que ten a nevera. Que... Claro. O que non están é moi Se frías. estuveran máis frías, E dos sabores que me dis, porque despois no de merche, claro, tens que atopar un montón de chocolate. O bizcocho, que tal el está? cocho está buenísimo. No, se xa nota se ve. perfectamente, o flan buenísimo. Sí. Riquísimo, sí. Ui, de momento hai boas sensacións, Sí. Nos Sí, está moi repartimos bon. cartillos e imos a Mosteira. Adriana, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Ai, Adriana, ti és larpeira como a min ou non? Home, sí, a verdade é que sí. Sí. E digo eu, se tiveses que escoller unha destas dúas, cal colles? Uf, o plan con biscoito, penso. O chocoflán de merche, Grazas, O grazas. plan de Merti. Cuidado, o chocoflán de merche. Pois mira, o chocoflán pode darche 50 euriños, así que dime con que acompaña merche o seu chocoflán. Home, eu penso que con nata montada. Moi ben, sí señor, claro, aí está. Moi ben, Adriana. 50 euriños que marchen para Mosteiro, Adriana. Mandamos un bico moi grande, xa sabes que cando queiras podes vir estás convidada, vale? Vale, a probalo. Veña, pois cando queiras podes vir, un bico grande. Chao, chao. Chao. Bueno, pois Adriana que levou os 50 euriños, tamén nos levou Nacho de Arzúa, afincado en Santiago de Compostela, e agora é o momento no que Mercedes, despois de darnos esta pequena explicación, é que eu creo que sei por onde van os tiros de Mercedes. Polas caras que puxo. Pero imos alá. Recordamos a xente da casa que van estar as receitas no Instagram. Recordamos a xente da casa que a receita de Xulio Mato non leva sal. Vale? Así que Mercedes, de Pontedeume, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? O sinto moito, Xulio. Bueno, O pues, sinto moito. non sintar nada. Pero me cal... Merche Rodal! Co seu plan! Mercedes, te pedindo perdón, non? Pedindo xa perdón preventivo. Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos o luns con máis receitas no Voltas co Prato. Como sempre, lembrade que en Instagram temos todo. Gracias por estar aí. Chao, chao.